Me chamo Elvira Ribeiro Domínguez, nacín en Sardiñeiro, o 7 do 2 do 55. Ahora resido en Brens, concello de Cee. Na miña profesión, eu sou mariscadora, as cofradías, alá polo 79, 80, estaban todas rexidas por homes. Entonces a Consellería impartiu uns cursos para facernos profesionales do sector. Apuntámonos máis ou menos unhas 40 persoas, máis ou menos. Fixeron varios horarios. Entonces a min, como non me gustaba a casa, eu quería unha profesión. A casa non é unha profesión, xa estaba cansada de traballar na casa. Entón, cando moitas veces os vellos, os nosos avós, sempre eu escoitábaos falar e dicían, non? Hai que coller o tren cando pase pola porta. E eu xa o collín, porque é unha profesión ao aire libre, é unha profesión que me gusta, pero a raíz de aí tamén aprendín moito, porque é o que digo, estaba todo baixo na man dos homes. Entonces houbo que constituir unha agrupación dentro da cofradía. Entonces non nos querían os homes, que non. Sobre todo os empresarios. Ainda non era o patrón, senón os empresarios non nos querían. Entón, pois nos luchamos, éramos unha agrupación, quedamos de 40, quedamos 30, de 30, 24. Éramos 22 mulleres e 2 homes. Aí nos demos de conta que quedamos os que queríamos traballar no sector e levantar o marisqueo. Entón aí, unha reunión, outra reunión, pois non nos querían. Entonces nos dicían que non nos querían dentro da cofradía. Entonces aí empezamos a traballar, a xuntarnos, éramos unidos, e si, despois a Xunta dou un plazo, e dentro dese plazo houbo que facer a agrupación dentro da cofradía, con moitos tropezos, por suposto, pero entramos. Aí xa nos fixeron profesionales do sector. Déronos de alta na Seguridade Social, déronos de alta na cofradía, e entonces xa estábamos debidamente legalizadas. Éramos unha agrupación regulada. Daí empezou o traballo, empezamos cas sementeiras a traballar porque estaba todo dominado polo furtivismo, as rías todas. Nós traballamos na máis que o territorio da cofradía. Entonces empezamos cas sementeiras en Cee, aquí en Cee, na ría de Cee, en Corcubión. Claro, non había... Unha agrupación aguántase sempre e cando se gana cartos. E cando empezamos non se ganaba. Entonces, alá íbamos a Xunta a pedir semente porque empezaron as sementeiras. As sementes ao principio tivemos que pagalas nós, dos nosos bolsillos. Todo canto ganábamos, pois tiñamos un 2% que quedaba para fondos da agrupación para sobrevivir. E iso era para comprar semente. Entonces, claro, empezamos a traballar con moitos tropezos, con moitos problemas, e xa dentro da agrupación, porque o problema era que había que vigilar. Entón, o vigilar, as nais que eran mariscadoras tiñan os fillos furtivos. Había de todo. Entón, era luchar contra marea e corriente, pero nós continuamos. E gracias a Dios chegamos a bo fin. Os tropiezos xa quedaron aí. Hoxe na cofradía fluye todo. Eu nunca pensei, estuve en 7 anos na Xunta Xeral, e unha compañeira miña nombrárona vicepatrona, que nunca pensei que estaríamos ao pasar tantos problemas, tantos conflitos de homes con mulleres, que era unha cofradía rixida, normalmente as cofradías todas eran rixidas por homes, pois ao fin e ao cabo chegamos ao bo porto. Chegamos a levarnos todos ben, e agora todo fluye. Cando eu salín, todo fluye. Mariscadores, mergulladores, mariñeiros, empresarios. Home, se queremos aquela xente maior
pois que levaba, non o machismo, ni moito menos, non sei en que é o que pensaban, porque nos puxeron tantas trabas para seguir adiante, e nós seguimos sempre traballando adiante. E esa xente hoxe nos admira, hoxe esa xente pasa por nós e nos levamos de maravilla. Non sei, porque foron criados así, e non querían mulleres, homes. Hoy hai persoas jubiladas del marisqueo a pie, e pasado todo isto, aún continúa, pero continúa lo que es no la cofradía en sí, o el sector marisquero en sí, no, el entorno. Yo me jubilé en el 2024, en noviembre, y en julio, agosto, eu estábamos traballando na SICAR, aquí en C. Entonces eu cheguei un pouco tarde, xa lle dixen ás miñas compañeiras, eu vou chegar un pouco tarde porque tiña unha cita médica. Entonces eu estaba me vestindo para baixar a playa e vexo un grupo de xente e vexo un señor baixando que eu coñecía e estaba dicindo, aí están esas furtivas que arrasan todo, levan todo, estas de sardiñeiro. Entonces, eu me quedé un pouco descoletada, fun ao encontro e cando vexo que nese grupo había dúas señoras. Entonces digo eu, en voz alta, digo eu, bueno, a este señor xa non lle fago caso porque xa non ten solución, pero a vos, señoras, por Dios, sodes mulleres, e non é por min, porque a min xa non me importa. Eu xa estou liberada destes problemas todos, porque xa pasen tantas que non me importa. Pero vostedes, entonces me din elas, bueno, e dixo, mira, na miña terra o que cala, atorga. O que cala, atorga. Elas estaban caladas, non nos estaba defendendo. As propias mulleres, as propias señoras estaban sentindo a outro señor, poñéndonos a pingar, a llamarnos furtivas de toda que estábamos legales, que somos un sector legal e un sector debidamente organizado. Posiblemente, se ese señor se vai á playa o poñen fora, ven a Xunta e o pon fora, nós non, porque teníamos aquí nuestro carné. As propias mulleres, dicir, bueno, pois mira, elas están defendendo o seu, non. Me refiero que el entorno, este é el entorno. Non os homes ensinen a... Eu digo que o que é machista aún queda mucho. Y la mujer tenemos que demostrar que sí valemos. El hombre entra en cualquier sector y no hace falta que demuestre. Sin embargo, a mí me da a impresión que temos que demostrar que sí valemos. E sí valemos. Pouco a pouco sí valemos, con tropezóns, pero vamos. Eu sin ser mariscadora, e son da zona, de Brens, de C, de donde sea, neste caso sou de Brens, sin ser mariscadora, eu se vexo unha agrupación de marisqueo de mulleres aí traballando, xa non fai falta ser moi lista ni moi inteligente para darme de conta, para elas chegaren aí o traballo que tuveron que pasar, ou as que tuveron que pasar. Para min sentiríame super orgullosa, sendo da zona e sin ser mariscadora. Estaría super orgullosa desa xente que está aí traballando e aguantando o seu puesto de traballo e vigilando as playas. Aún existe. O calado aínda existe moito machismo, moita... Unha muller que traballa fora, parte do seu traballo e o marido chega a casa e o marido se senta. Hoy ya cambia. Ese marido de antes hai que acostumbralo a que chega a casa e compartir o traballo. E eu penso que a muller tampouco non ten que baixar a guardia. Non pode descuidarse. Ten que seguir luchando polos seus dereitos e se eu traballo fora, o meu marido traballa fora, temos que chegar a casa e compartir o traballo. O que haxa na casa. Porque ao fin e ao cabo o traballo da casa non ten mérito, non ten valor. Porque volves a facer, estás facendo e dando voltas todo o día. Entón non ten valor. De aí que eu quixen unha profesión. De aí que eu me fixera mariscadora porque estaba da casa hasta dicir basta. Éramos unha familia numerosa de 7 irmáns e cuidan a todos.
E meu pai e miña nai éramos 9 na casa, unha familia numerosa. E había que cuidar a todos, e non había outra. A mí ninguén me dixo se servía, nin valía, nin nada. Tuven que facelo. Eu fun unha das máis novas, antes lle tocou a miñas irmáns. Os homes colleron profesión, meu irmán unha profesión de albañilería, e meus irmáns, os dous estudiaron, pero nós a servir. Non houbo formación, nada máis que trabajar, a axudar na casa e traballar. Entón, jolle, bueno, isto así non pode ser. Entón, cando me casé, me impartiron os cursos, que volvo a repetir, entón yo me hice mariscadora. Y feliz, moi feliz. Yo ese trabajo a mí me dio independencia. Llegaba ao fin de mes, eu cobraba ese dinero, pagaba mi seguridade social, hacía mi trimestre, contribuía, cando pasaba del tope dos cartos, contribuía, hacía la declaración, enchía o depósito de gasoil ao coche e me daba a mí unha dependencia terrible. Digo que unha muller debe traballar fora e llegar a casa, aunque non sea nada máis que mediodía. Los hijos se pueden atender. Yo tamén tuve moita axuda, pero bueno, se non a tuvera debidamente, había que organizarse. Todo é en base de la organización que teña unha muller. Se eu teño que estar na playa, digo sempre, ás 6 da mañá me tengo que levantar ás 5. E deixar xa o coche preparado, porque senón xa non leva a mitad das cousas. Eu chamo a flota, porque levaba o rastrillo, o sacho, o rastro, porque o marisqueo a pé, un día traballas co sacho, pero outro día hai moito empuje de mar e non te deixa traballar onde tiñas que traballar. E aí é onde está a la almeja, el berberecho, e tiñas que coller o rastro e poñelo ao lombo e trabajar 5 horas, con el rastro ao lombo, tirando. É un trabajo duro, recio, pero eu ese traballo non lle chamaba traballo, levaba o traballo nunha orella, porque tan feliz era cando unha persona disfruta do seu traballo, é feliz. Chega a casa e non sabe por onde coger la cosa. De feliz que llega e satisfecha. Despois de todo lo que pasamos, lo que máis daño nos hizo a mí personalmente foi la opinión pública. Porque estaban los furtivos, el típico furtivo de siempre que bajaba cuando quería, cuando le daba la gana, y entonces venían los vecinos que nos conocían, y yo los conocía, ellos a mí también, y nos llamaban de todas, que parece ser que no dejábamos vivir a los pobres. Eso es mentira, mucha mentira, porque nosotros llegamos a un momento de decirle a esos furtivos, mirad, xuntádevos con nós, facede o cursillo, dádevos de alta na Seguridade Social e legalizádevos. Entonces estades con nós. Non querían baixar como querían, da forma que querían e vender como querían. Entonces, que pasaba? Non controlaban. Levaban marisco grande de talla, marisco pequeno. Se sacamos o marisco pequeno da playa, non hai o grande mañán, porque nós tiñamos uns topes e unhas tallas. E había un punto de control. Eles non pasaban nada. E nós traballábamos unha marea, que a partir das 5 da tarde tiñamos que estar fora. Pero eles traballaban nas dúas mareas. Ás 5 da tarde, ás 10 da mañán traballaban. Entonces, tuvemos que tratar de poñelos e pedir axuda á Xunta. Pero a Xunta tampouco non podía poñelos. E a opinión pública apoiaba a esa xente. A peste éramos nós éramos as furtivas, eles non. E de aí, eso foi o que máis daño a min personalmente me fixo, porque me enfrentaba a xente que eu conocía e que me dicían que eu non tiña necesidade ninguna de estar ali. Que o meu home traballaba na fábrica e tiña un sueldo. Pero eu non quería depender do meu home. Por eso busquei un traballo, busquei unha vida, pero legalicéme. Eu con eso non se fixo daño a ningún, como a min as miñas compañeiras. Porque eu, ao fin de mes cobraba, pagaba a miña seguridade social, enchía o depósito ao coche e tiña para meus gastos. E hoxe vivo da miña pensión que me dá suficientemente para min. E solamente pido, gracias a Dios que me siga dando salud como me dou hasta agora, para disfrutar. É o malo o meu marido. Eu, da miña pensión, que
Salí moi ben do raxo do lombo e a el tamén.